Segundo Vicente Risco, o moderno nacionalismo galego deriva esencialmente de Antolín Faraldo. As preocupacións de Faraldo pola historia galega, o ensino, o asociacionismo, o avance industrial e os potenciais recursos naturais poden dar fe disto ou, polo menos, de que foi descaradamente provincialista. Pero, que foi iso do provincialismo? Trátase dun termo que xa existía a finais do século XVIII, pero que colleu protagonismo durante as Cortes de Cádiz e o trienio liberal. Todo un percorrido intelectual abstracto que a xeración do 46 condensou en papel. Para esta xeración, o provincialismo galego representaba a grande obra por facer, situar o antigo reino galego, disolto en 1834, no lugar que lle corresponde por historia, recursos, cultura e religión. É esencial a harmonización industrial, comercial, social e política fronte á imaxe de Galicia, convertida nunha verdadeira colonia da corte que Faraldo denunciará cando forme parte do goberno do 46. Todo isto pasa pola superación do individualismo social e da división do antigo reino en provincias. Debe haber unha soa voz contra as políticas madrileñas que maltratan o país e contra as aldraxes que lle ocultan a súa propia historia. Faraldo non defende un programa político definido, pero sí define o suxeito político do provincialismo, o pobo galego. A protagonista da emancipación é a mocidade, e tamén deixa claras as súas ferramentas, a historia e a imprenta. Aínda así, Faraldo redacta el mesmo o programa do goberno da Revolución de 1846, con propostas económicas, sociais e políticas ben concretas. Antolín rexeita a visión idealizada da vida tradicional galega como expresión do espírito do pobo, Volgeist. El pensa unha Galicia unida, cunha gran capital e aberta a Europa. O Brigantino describe unha Galicia provincialista que supere a división entre un oriente galego falto de ideas e intereses e un occidente máis ilustrado e progresista. As máquinas de vapor dos transportes e da industria e a acción literaria serían as fontes da súa unión socializadora, o verdadeiro motor e expresión do espírito galego.